11 combates protagonizarán a velada de deportes de contacto que se vivirá en Noia este sábado. Estarán en xogo varios títulos galegos e algúns poderían mesmo quedar na vila. Esta fin de semana non só haberá festas en Noia, xa que o deporte terá un importante oco na programación do San Marcos. Este sábado o Agustín Mourís abrirá as súas portas a partir das 6:30 da tarde para acoller a velada de deportes de contacto organizada polo Club de Lucha Noia. Queremos agradecer ao Club de Lucha Noia por organizar unha vez máis un evento deste nivel, desear moita suerte aos nosos participantes e animarvos a todos a que veñades a disfrutar deste gran espectáculo. Esta proba conta tamén co apoio do Concello e patrocinadores, algo esencial, segundo precisou o presidente do Club Lucha Noia, Moisés Hermo. Esta cita contará con diferentes cintos en xogo. Como por exemplo teremos de Club de Lucha Noia Manuel Castro loitará polo cinturón MFC neoprofesional de kickboxing low kick. Martín Iglesias do Club de tamén de Noia, pero do Club ITF, tamén fará un cinturón tamén neoprofesional low kick en 75 kilos. Aquí noso campeón Pablo Lineaio defenderá o non defenderá, vai a tratar de ganar o campeonato galego de boxeo neoprofesional a 5 asaltos, 5 por 3. Como colofón desta velada teremos un campeonato de Europa MFC entre Inés Daniela, que é a campeona, contra Isabel Oliveira de Portugal. A velada iniciarase con tres combates das tres modalidades de kickboxing. Como pode ser Full Contact, donde Antón Neo, que tamén é do ITF Noia, loitará contra o Cupido, Raúl Trillo e Rubén Iglesias farán en low kick, e Daniel Robles e Rubén Amorín farán en K1, que son as tres modalidades que hai no deporte de kickboxing. Haberá combates femininos e un deles estará protagonizado pola noiesa Andrea Painceira. Voy a debutar aquí en Noia en menos de 51 kilos y nada, muy contenta con que cuenten conmigo para participar en una velada de este nivel y que cada vez se apueste más por el boxeo femenino y por los deportes de contacto femeninos. Y nada, ahora disfrutar y demostrar el trabajo que hemos hecho estos meses. Hacer mi trabajo, confío en mí misma, en el trabajo que estuvimos haciendo con Moisés estos meses y nada, ahora a demostrar. Mentres que Pablo Liñayo xógase o Campeonato Galego Neoprofesional de menos de 54 kilos. O cal vai ser unha gran pelea con un rival moi fuerte, moi botado para diante, polo que vamos a dar un bo espectáculo, vou facer o meu traballo, vou rendir ao máximo e intentar sobre todo disfrutar do traballo que fixemos e intentar facer unha gran pelea e traer o cinturón para que quede no pueblo. Simplemente agradecer a oportunidade que se me está dando, é unha oportunidade enorme por poder disputar o título en Noia e vou aproveitar ao máximo esta experiencia e intentar levantar e dar un bo espectáculo para todo o mundo que se queira animar. O kickboxing contará tamén con representantes locais. Manuel Castro combaterá con Ale Souza en menos de 71 kilos. Me espera un combate difícil, un combate duro contra Adrián, que es un chico con el que ya me medí hace 2 años en una final de un campeonato gallego, representante de la selección gallega en campeonatos de España más de una vez y que es un rival a tener en cuenta, pero bueno, ya le hemos ganado una vez, podemos hacer una segunda, yo confío en mi trabajo y el de mis compañeros y no vamos a achicarnos. Seguro que damos un buen espectáculo. A concelleira de Xuventude, Laura Salgado, destacou a importancia que está a ter o deporte feminino e fixo un chamamento á veciñanza para que non se perda esta cita. Con numerosos combates nos que participarán pois grandes deportistas do clube e da nosa vila, aos cales pois damos todo o noso ánimo para que deixen o pabillón deportivo de Noia no máis alto, como habitualmente xa o fan, e xa estamos habituados a aplaudir esas grandes victorias cos que nos teñen acostumados nas veladas celebradas e agardamos que esta non sexa menos. As entradas para acudir á velada xa se poden mercar de forma anticipada no bar Áncora e de forma online en mambabgc.com. Se se mercan antes da cita, terán un custe de 12 euros en grada e 22 en cadeira. No caso de facelo en billeteira, os prezos serán de 15 euros en grada e 25 en cadeira.